Somos o alumnado do CEP Campolongo e atopámonos aquí unha misión moi especial: traervos a Plastiquina, unha boneca pequena, pero cun obxectivo moi grande: coidar do noso planeta reducindo o uso de plásticos. Ven dende moi lonxe, do Colexio Montessori de Tenerife, e xa percorreu moitísimos lugares, mesmo xa cruzou o Océano Atlántico ata Cuba, e non parará ata que sexa coñecida en todo o mundo. O Ceiro Manuel Vidal Portela foi o encargado de traela ao noso colexio, e para tal ocasión foi recibida polo alumnado e o profesorado no salón de actos, onde lle preparamos unha calurosa benvida. Puxémoslle música para formar un rap a uns poemas que os imos a ler a continuación. Ola Plastiquina, queremos te saudar. O alumnado de Campolongo estamos a reciclar. Os tapóns das botellas estamos a xuntar. Sacamos os cartiños para os nenos curar. Queremos o planeta, querémolo coidar. E cos nosos xestos queremos axudar. Reciclamos o plástico, é a hora de merendar. Traemos fiambreiras que volvemos levar. Coas botellas baleiras podemos xuntos traballar. Visita como as temos no xardín vertical. Temos un planeta, só un, nada máis. Non teñe recambio, haino que cuidar. A nosa amiga formou parte durante todo este tempo dunha exposición que foi visitada por todo o alumnado do noso centro e foi a gran anfitriona no concurso Desplastifícate, no que se anunciaron os gañadores e gañadoras. Para botarlle unha man a Plastiquina coa súa misión depende o Colexio de Campolongo, o alumnado coa axuda dos nosos mestres e mestras. Estamos a traballar desplastificando o cole, e xa o estamos conseguindo, e non pararemos ata alcanzar a nosa meta de cero plásticos. Dende o CEIP Campolongo quixémola obsequiar cuns troncos un calzado típico tradicional da nosa terra Galicia para que lle axude a nosa longa andaina como non podía ser menos. Tamén engadimos unha fermosa camelia que representa a nosa escola, un carné de galefas e, por último, agasallámola cunha nova casiña onde hai espazo para todos os recordos que recibirán nas súas longas viaxes. Con gran tristeza despedímonos da nosa querida Plastiquina, pero con gran delicia entregámosla aos nosos amigos e amigas do Colexio de Cabanas para que disfrutedes dela e vos apuntedes a cuidar o noso planeta. Moitos bicos. Moi ben! Hola, Plastiquina, te venimos a buscar, porque gracias a ti empezamos a desplastificar. Bolsas de tela empezamos a usar y el patio limpio de plásticos está. Gracias, Plastiquina, por hacernos despertar. Y juntos, entre todos, el planeta desplastificar. Ahora tenemos que pensar a ver qué agasallo.
chulo. Ahora tenemos que pensar qué es lo que le vamos a meter nosotros en la cajita, ¿vale? ¿Qué le podemos regalar a Plastiquina? Pendrive. Pendrive ya tiene. Para Daniela y para Mara. Dale, dale a este niño que le ayude bien. Muy bien. Bueno, pues muchas gracias.